Unión Deportiva Logroñés 1, Marino 0, Valladolid B 1, Lealtad 0, Guijuelo 3, Langreo 0, Cultural Leonesa 1, Murcia 0, Burgos 0, Atlético Astorga 1, Avilés 3, Zamora 1, Sporting B 1, Tropezón 0, Oviedo 1, Compostela 0 y Coruxo 0, Somozas 0. Vimos en directo que fixeron os 5 equipos galegos esta fin de semana na TVG 2, pero por se acaso algún de vostedes non viu os partidos, aquí está Gustavo Varela connosco, boas noites. Que tal, Óscar? Para resumir todo o que pasou. E para lembrar un pouco, bueno, os mellores momentos, outra xornada no que houve dous derbis e no que tamén podemos ver a Sociedade Deportiva Compostela e sobre todo cunha gran nova para os afeccionados do Racing de Ferrol, e é que o Racing, Óscar, parece que por fin está aí, xa está metido, ademais co resto de partidos, perdeu o Murcia, está a tan só 4 puntos dese cuarto posto, xa é quinto, e eu creo, Tito, Xosé Luis, a mellor nova é que sexta victoria consecutiva na Malata. Sí, claro, os equipos de arriba o primeiro que teñen que ser é fortes na súa Fortes casa. na casa. E o Racing o conseguiu, incluso, vamos a decir, nas malas, pois era un pouco que o tiña a flote. A verdade é que, bueno, creo que o exemplo do outro día é suficiente, non? A contundencia. Deixou o partido finiquitado pronto. Sí. 3 goles en 15 minutos. Sí, a verdade é que penso mesmo, non? A casa ten que ser un fortín e o están a conseguir con unha... É que fora da casa, hoxe falla o Murcia, mañá falla o Logroñés, pouco a pouco van fallando todos os equipos, pero onde son sólidos habitualmente os equipos que xogan fase de ascenso é cada un no seu campo. E o Racing xa pasou a súa, vamos a decir, o seu bache, non? Ao principio, o que ten que ter agora cuidado é non volver a caer nesa situación. Bueno, vemos a frustración do adestrador do Celta B, que viu como os 15 minutos recibía 3 goles. Xa non gravaba máis, non? Sí. Así pouco se pode facer, realmente. É que o Celta lle deu moitísimas facilidades o Racing ao principio do partido. Básicamente, os goles que consigue o Racing son sin oposición. É que son moi iguales todos, non sei, unha falta de incluso de tensión á hora do marcaxe, non? Porque se repiten moitas situacións e algunhas que non marcaron, non? Bueno. E ollo o Celta B, quinta derrota consecutiva fora da casa e xa se achega a só 4 puntos ese posto de promoción de descenso. Pechaba a conta Adrián Dalmau, os goleadores Marcos Álvarez, Adrián Cruz, Joselu, Dalmau e esa nova de que o Racing xa está aí con 28 puntos, moi preto dos postos de promoción de ascenso. Derbi disputado na Malata, que víamos en directo o sábado e hoxe domingo. Outro derbi que tamén vimos en directo, neste caso entre o Coruxo e o Somozas, en goles. Sí, realmente deuse o resultado, segundo as trayectorias de ambos os dous equipos, o máis lóxico, porque o Coruxo leva 350 minutos sen marcar un gol. Sí, o que pasa é que sería lóxico, pero en principio, despois non, porque hubo ocasións. Houve moitas ocasións. O que pasa é que vemos que o Coruxo non atopa a porta, dicía Rafa Sáez ao final que xa comeza a ser preocupante, e o Somozas, pois ao final escoitaremos a Eber, que o ano pasado entraban ata co Q, pouco menos dicilo, e este ano non entran nin as ocasións máis claras. Bueno, a categoría tamén é distinta. Pero aí vimos Eber nun man a man, veremos 3 ocasións moi claras de Eber. Bueno, foi un partido disputado, dous equipos que saíron a plantexar o seu partido e que realmente o fixeron ben cada quen no seu papel. Sí, o Somozas na segunda parte tuvo ocasións porque o Coruxo quiso buscar o gol e deixou espacio, non? Pero é verdad que o Somozas compite todos os partidos, traballa moi ben o tema defensivo. O que pasa é que ese discurso a mí el dirá, sí, nos competimos, pero o que quero é 3 puntos. Sí, bueno, en este partido tuvo ocasións para facelo, E aí estamos a ver un dos heróis do partido, que foi Brais. Despois veremos na clasificación que o día que cheguen eses 3 puntos, case vai sair da zona de descenso. Así que non haxa desesperación tampouco, porque... Aí estamos a ver, o dominio foi pro Coruxo, as mellores oportunidades, hai que recoñecelo, foron pro Somozas. 2 de Luis Ángel, 3 de Eber, o protagonismo para Brais, que lle tocou a pataca quente de sustituir a Fernando, e o estaba a facer moi ben, e ao final, algunha oportunidade do Coruxo, e isto é o que dicían os protagonistas. En condición normal, se a dinámica fose como, por exemplo, a do ano pasado, pois de 3 que tiven, pois igual 1 ou 2 entraban, pero bueno, estás na dinámica un pouco complicada e iso é o que che lastra un pouquiño. Hoxe nos faltou moita precisión nos pases, moita precisión no pase final e sobre todo na definición, moi imprecisos, moi pouquiña cualidade, non, para facer o remate. All my light trouble follows me.
Outro derbi a vendeira semana que veremos en directo aquí o domingo ás 4:15, neste caso Coruxo, Celta B. Por se fose pouco, esta fin de semana tamén vimos en directo o Compostela, no partido que disputaban o Carlos Tartiere. Compostela, un campo dos enchupado. lexendarios, o que pasa é que a primeira pregunta que quero poñer na mesa é: tiñase que ter suspendido o partido porque había moitas zonas do campo, moitas nas que o balón non rodaba. Este, por certo, é o único gol a balón parado, non podía ser de outro xeito, e que marcou Jonathan Vila. Non sei se vistes como estaba o campo, Tito, Xosé Luis, tería de suspendido o partido. Había zonas moi complicadas para xogar, pero bueno, para que ese motivo de suspensión ten que ser unha cousa moi seria. É que cos trastornos que causa unha suspensión dun partido, en calquera categoría. Sí. Bueno, aquí as áreas estaban ben, isto hai que recoñecelo, que nas áreas o balón rodaba, o que pasa é que había outras zonas nas que era... De todos os xeitos, Gus, se non se suspendeu o partido de cuartos de final do Mundial de Clubes, esa non se suspende ningún. Pero fíxate esta oportunidade do Compostela, o remate era prácticamente igual que o de Jonathan Vila, só que aquí a Esteban paroullo, bueno, a lama que había diante do... O que pasa é que agora estamos moi mal acostumbrados, antes estes partidos eran moito máis habituais, Ahora había que ver os partidos en Atocha. Ahora hai que xogar ca erva así 3 centímetros, que corro o balón, que non venga esa pedras. Había que ver o Barça de Guardiola naqueles campos. Antes non había piscinazos porque como te tiraras rascabas duro, Está desonando moi maiores, sabes? Sí, verdad. Sí, os contos da Mili, cuidado. No, falaba por Busquera. Bueno, así rematou o partido, 1-0, gañou o Oviedo, que é líder o Compostela. Escoitamos o seu adestrador na zona morna da clasificación. Yo creo que es un partido en el que las condiciones meteorológicas y el campo pues condicionan todo. Hemos arriesgado, yo creo que todo lo que se puede arriesgar en un partido. No hemos logrado el empate y nada, solo podemos felicitar al Real Oviedo porque encima este año gana hasta los partidos de waterpolo. Pois a clasificación do waterpolo, da segunda división B, encabezada polo Oviedo con 37 puntos, 3 máis que o Guijuelo.